viendo. Estamos en pleno directo con el responsable de Marea en Vigo, Rubén Pérez. Son las, para que vean que son las 8 y 7 de un viernes. Rubén, ¿qué ha pasado este viernes con el Real Cruz Celta? Un burofax que recibís, toda la corporación municipal de Vigo recibe ese burofax. Explícanos qué pasa. Bueno, realmente que nos sorprende, recibimos unha comunicación dirigida a todos os membros da corporación do Real Cruz Celta na que plantexa desenvolver parte do proxecto deportivo en Vigo, é dicir, que unha emenda e unha posibilidade de retorno de gran parte do que era o proxecto deportivo do Real Cruz Celta. Nos entendíamos que iba a ser ante a negativa dos comuneiros de Mos a posibilidade de realizar ali o que era a cidade deportiva, a posibilidade de que esa cidade deportiva sen a parte comercial se desenvolverá en Vigo, non? O que pasa que, o que se introduce aí a cuestión da construcción dun novo estadio. Eso era para nós unha preocupación, en tanto en cando temos unha inversión pública de recursos económicos de 35 millones de euros para a rehabilitación do estadio Balaídos, e polo tanto quedaría un pouco en solfa esa utilización a posteriori do Real Cruz Celta, non? O que queremos é que tamén manter unha xuntanza co Real Cruz Celta un pouco para aclarar se dentro do proxecto deportivo se pode hallar a cuestión da cidade deportiva, a cuestión da concreción do uso do estadio Balaídos. Este burofax que recibís toda a corporación llega el día 11 de octubre. Desde el 11 de octubre el Concello os lo traslada a vosotros a día de hoy, que es Ose mediodía. Han pasado una semana y pico. Sí. Realmente parece que hay un cambio de Mourinho de decir que quiere quedarse en Vigo, ya no quiere ir a Mos, ya renuncia. Hoy el alcalde hacía unas declaraciones donde decía que el Partido Popular quería llevarse todo esto para Mos, los centros comerciales. Parece que con todo esto se desmontaría todo esto. En primer lugar, se en algún momento o Real Cruz Celta tivo que irse a Mos, foi porque por incapacidade política dos sucesivos gobernos de poñer de unha vez por todas en plano no planeamento urbanístico con concrecións donde iría a cidade deportiva. Hoxe en día, non son gran afeicionado ao fútbol, pero sí que considero que as cidades deportivas forman parte tamén da realidade dos clubes, das escolas deportivas, das cuestións incluso moitas veces tamén de proxección mediática dos clubes, non? Por tanto, entendíamos que nunca se lle puso ao Real Cruz Celta facilidades para facer o proxecto da cidade deportiva. Problema, no momento que se desenvolve esa alternativa de Mos, nos vemos que hai un proxecto comercial de 170.000 metros en primeiro lugar proxectados, dunha superficie comercial que parece ser que se proxectaba dentro da cidade deportiva para financiar todas esas cargas urbanísticas que o Plan Xeral de Mos lle obrigaba ao desenvolvemento da cidade deportiva do Celta. O que entendíamos no momento que os comuneiros de Mos din que non o proxecto da cidade deportiva, a volta da cidade deportiva a Vigo debería de ser sen o proxecto comercial. Nos estamos en contra de Porto Cabral, vamos a estar en contra do Porto Cabral 2.0, que sería este proxecto, non? de cidade deportiva con proxecto comercial, e entendíamos que ademais era un bom momento. Fixemos a semana pasada unha declaración tamén en roda de prensa que é o momento de redacción do novo Plan Xeral e poñámoslle lugar concreción a cidade deportiva do Celta precisamente para que o Celta volva a Vigo. Pero eso tiña que ser completamente diferente dunha cuestión que para nós estaba encarrilada, que era a concreción do Real Cruz Celta e do Concello de Vigo da finalización da rehabilitación de Balaídos e unha concesión administrativa por un mínimo de 25 anos e a cambio diso cobrar un canon que non debería baixar dos 800.000 euros anuais. Iso para non sería importante porque ao longo da cadencia de anos da concesión recuperaríamos os 30 e pico millóns de euros que vamos a invertir. Pensamos que todo iso estaba encarrilado, pero polo que vemos, a parte nos parece bastante lamentable que o Real Cruz Celta se teña que dirixir ao Concello por burofax, entendendo que creo que hai causas entre as dúas administracións para sentarse nunha mesa. Estamos, como decíamos, en progreso directo, son las 8 y 11. En menos de una hora y ahora a las 9:30 empieza el partido de Real Cruz Celta. Alguien debería haber dado ya, el alcalde debería haber dado estas explicaciones antes. Tenemos ruedas de prensa todos los días con él, que nos hayan, esta información que se haya negado así también. Bueno, pero eu creo que un debate, vamos a ser serios, non é o principal problema desta cidade, pero sí é certo que hai unha inversión pública. Claro, es que aí está. Por poñer un caso, 35 millóns son os orzamentos en materia de política social de varios anos do Concello de Vigo. Por tanto, nós como representantes públicos e os que vimos a tradición de esquerdas é facer velar porque esa inversión que puso o Concello de Vigo non quede en nada, non? Fagamos unha inversión de 35 millóns logo para facer o concurso de rondallas. Pois non, queremos que aí haxa un proxecto
deportivo, haxa un recoñecemento do Celta ademais a nivel internacional e que se xan Balaídos. Si eso significa que o Real Cruz Celta ten que sentarse co Concello de Vigo e volver a plantexar como se protocolariza ese convenio, que se faga, pero que non podemos estar ahora mesmo con esta, por lo menos cando menos con esta sorpresa e con este impasse, porque aínda quedan licitacións pendentes. A que hora os llega el Burofax hoy? Pois ao mediodía non lo traen os vedeis do Concello, entendemos que quizás para que no informativamente no haya una repercusión tan grande, puede ser. Eu creo que é máis importante ahora mesmo poñer toda a inteligencia colectiva, si é que queda na clase política viguesa, que cada día teño máis dúbidas, para solventar unha cuestión. Estamos falando de muchísimos recursos públicos, estamos falando do Real Cruz Celta, estamos falando de inversións ademais que creo que o Real Cruz Celta debería cometer para fidelizar tamén o proxecto deportivo na cidade, e ahora mesmo pues, creo que hai unha responsabilidade colectiva de buscarlles encaixe. Es que uno de los temas que yo hablaba con Abraham, los que no se hayan visto la entrevista con el, que es el redactor del diario AS que sigue aquí al Celta, nos decía que el Celta está poniendo solo 16.000 personas que mete más o menos en Balaídos. Es muy poco en primera división. Entonces, y aludía a que el tema podía ser que no había aparcamientos suficientes. Eso era uno, pero también me hablaba en esa entrevista, y digamos que él respira más que lo que podemos respirar nosotros deportivos, nosotros a lo mejor respiramos más el tema político, en ese aspecto de que Mourinho también se sentía un poco engañado, digámoslo así, por el alcalde, debido a que el alcalde le había dicho, se va a hacer unas gradas, las gradas tampoco se están acabando, eso requiere que la gente tampoco pueda ir a Balaídos, el campo sigue siendo antiguo. Entonces ahora con este Burofax, y parece que Mourinho sí dice renunciamos, parece que lo que está diciendo es ya renunciamos definitivamente. Nos non o temos claro, porque no Burofax non se fala do Estado, se fala de proxecto deportivo, e para nós o proxecto deportivo pode que me equivoque, pero creo que fun convidado polo Real Cruz Celta a unha presentación dese proxecto deportivo que foi aí en Alcabre, no Hotel dos Escudos, donde, aínda que fora a nivel simbólico, había unha mesa presidencial na que estaba o presidente da Xunta Feijóo, o alcalde de Vigo, a alcaldesa de Mos e o presidente Mourinho. Por lo tanto, nos entendíamos que o proxecto deportivo iba neses términos. Non sempre defendimos que o proxecto deportivo do Celta íbamos a defender, obviamente, porque é unha institución viguesa, pero íbamos a sacar calqueira intento de engordar o patrimonio do Real Cruz Celta con recursos públicos, basicamente coa utilización, se vamos a poner 30 millóns de euros no estadio de Balaídos, non pode utilizar o Celta a cambio de un euro, a traslación dunha peseta a un euro que se fixe no seu día, que queríamos un canon, que íbamos a facer unha inversión para... Pues se han hecho 3 estudios del canon, que a mí había... una persona me decía, una persona que tiene un cargo en otro ayuntamiento, un funcionario me decía, es que mi ayuntamiento, yo no le permitiría a mi alcalde que hiciera 3 estudios. ¿Qué pasa? Si no le gusta el primero, hago otro, y si no le gusta el segundo, hago otro. Bueno, é máis sinxelo. Son 80.000 euros. Hai que clarificar cal é o proxecto de reforma de Balaídos, porque ao final se fixeron partes, se sacaron a concurso en diferentes tandas, aínda quedan cuestións por resolver, a cuestión dos parkings queda por resolver. Noso primeiro era que no convenio quedara claro, o Real Cruz Celta tivera claro cando son a finalización da obra, é dicir, pois, toda a reforma de Balaídos remataría en tal data, cal sería o proxecto chave en man que se entregaría ao Celta, que entendo que sería as 1000 plazas de apartamentos, as 2 pequenas superficies comerciais para dar servicio exclusivamente ao estadio. Nos pensamos que senón estaríamos tergiversando o proxecto, e a rehabilitación integral do estadio. Eso o Celta nunca tivo, entre outras cousas, porque ademais o Celta se lle quitou da comisión de seguimento das obras de Balaídos, para nós de maneira errónea por parte do Concello, en quitar de esa comisión de seguimento das obras ao principal usuario, casi en régimen de monopolio, que vai ser o Real Cruz Celta, non? Por lo tanto, eso hai que resolvelo dunha maneira pacífica entre as dúas administracións, e nós agora estamos preocupados para que non quede empantanado pues esa inversión e a que está consignada, que tamén é grande. Y ayer recibíamos aquí en Hermes Inter, recibíamos a Gregorio de Ciudadanos, y él me decía, bueno, en un momento dado que se pudiese vender, me decía que se pudiera vender, y yo decía que no, que vender no se podía vender porque podía venir Florentino Pérez con ACS, es decir, me compro yo el estadio, y ya el estadio es mío, entonces ya el Celta no lo tendría uso. De luego, no puede ser como el Hotel Samil, digamos así. Quen pense que o patrimonio público se pode vender, o primeiro que aparece pola porta creo que non coñece a realidade de como se vende un patrimonio público. Non se podría nunca vender, en todo caso teria que sair a subasta pública. Exactamente. Saindo a subasta pública, podería licitar o Celta
pero se aparecerá un inversor chino con 2 euros máis que a oferta do Celta, sería xudicada eso. Por lo tanto, yo decía el caso de Florentino Pérez porque esa es una empresa muy potente y española y voy a cogerlo. De logo que ademais no nos iba a traer al Real Madrid aquí a jugar, patrimonial, que nos vamos a defender porque somos defensores do patrimonio público, e se outros partidos queren liquidar o que todos os vigueses é a súa responsabilidade, non a nosa. Hai unha cuestión ademais que non hai que olvidar, é a única infraestructura que temos nesta cidade que soporta 30.000 persoas. Outro día, no pleno, había unha discusión sobre traer concertos, os concertos famosos en Santiago de Compostela do Son do Camiño. ¿Dónde metemos 40 o 30.000 persoas? Pero tampoco lo están metiendo ahora porque no hai acuerdo. Cosa que en Celta sí hai. Sempre se puderon facer concertos e creo que en el Bernabéu se hacen concertos, en el Camp Nou se hacen concertos. Efectivamente, para entrar dentro dos circuitos europeos e mundiais de concertos necesitamos que Balaídos forme parte tamén desa posibilidade pública de ofrecer un sitio onde as grandes productoras traian estes concertos. Vosotros hablasteis con Mourinho anteriormente viste la reunión con Mourinho. Mourinho se explicaba más o menos que él querría comprar el estadio o que... No, él sempre defendeu esa tese por unha cuestión que entende él de necesidade de un proxecto deportivo, de ter patrimonio de venta, que eso nunca se plantexou, non? Creo que é lógico e ademais creo que forma parte dunha realidade de moitos equipos de fútbol, as cuestións a futuro, unha posible cotización en bolsa, todas estas cuestións que entran dentro, por exemplo, o fútbol británico, que entra moito a cuestión patrimonial. Nos aí non entramos, nos único entramos é que entendemos como infraestructura pública, que ademais ten problemas de seguridade, ou vivimos con o anterior vendaval e as situación un partido de liga. Exacto, aí hai, pois pode haber 15, 20.000 persoas un fin de semana e nos queremos que haxa seguridade para as persoas que van ali. Por lo tanto, ademais, como un edificio municipal, ten que ser a administración municipal a que arranse. Pero, obviamente, se é unha infraestructura que utilizan régimen de monopolio, un clube que ningún matón, ninguén con unha pistola obligou os clubes a convertirse en sociedades anónimas deportivas, pero cando se convertiron en sociedades anónimas deportivas asumiron que eran entidades privadas, por lo tanto non hai subvencións públicas directas, a pesar de que si hai por outras vías, RPF e outras cuestións. Pero, por lo tanto, nos queremos que esa inversión que vai a subir dos 30 millóns de euros retorne de alguna maneira. Nos vamos a defender o canon, vamos a defender o convenio co Celta, pero vamos a defender sobre todo o diálogo entre o Real Cruz Celta e o Concello de Vigo, que vemos que non existe porque teñen que mandar un burofax. Hay una cosa que a mí me parece muy sorprendente. Vuelvo a repetir, estamos en riguroso 8, son las 8:20, después les dejaremos con el informativo nacional de Intereconomía. El Real Cruz Celta, el Concello, a banca, firma un acuerdo donde el alcalde dice: a mí no se me avisa, se hace este tema sin avisarme, como algo que tal, pero le permite ese acuerdo. Bueno, porque o alcalde é un dos firmantes dun convenio co Real Cruz Celta no que a publicidade está cedida ao clube. A mí me sorprende que pero será cambiado el nombre do estadio. Bueno, pero é que o concepto de publicidade que aparece no convenio firmado por Abel Caballero, repito, inclúe todas as cuestións relativas ao estadio. Terías que judicializar, ou polo menos ir a un contencioso para saber, aparte de poñer publicidade, lle podo cambiar o nome ao estadio a efecto comercial, obviamente a efecto do registro da propiedade figura Estadio Balaídos, porque figura no inventario público, está como está escriturado. Pero claro, decir que ti non sabes nada deso cando eres un dos asinantes, que nos pensamos que é un erro cederlle toda a publicidade do estadio a unha entidade privada. O Concello parece que Balaídos é só poñer diñeiro e non recibir nada a cambio. No, porque hay equipos como el Atleti, la Real Sociedad, que han tenido que pagar Ademais hai unha cuestión, ese convenio, que é un convenio que está a disposición de calqueira televidente na web do Concello, establece que o Real Cruz Celta recoñece que utiliza ese estadio de maneira monopolista e está disposto a poñer diñeiro, pero nunca se dixo canto, ni en que forma. En fin, o lógico, naquela altura sería clarificar o convenio que estaba asignado. Ahora creo que é imposible, por lo tanto tenemos que firmar un novo convenio e dicindo, obviamente, cal é ese canon que ten que pagar o Real Cruz Celta por utilizalo e esa responsabilidade de rematar as obras por parte do Concello. ¿Crees que sería bueno que Mourinho fuese al pleno municipal y hablase en el pleno allí? Bueno, sabiendo como é alcalde, que é capaz de levantarse e irse, como fai coa oposición, que creo que o pleno municipal todos saben. Bueno, yo creo que aí no sé si le sería capaz. Pero bueno, vamos a esperar, coñecendo o personaje, pues podemos esperar cousas semellantes. Eu creo que primeiro non estaremos dispostos a que quen ten a responsabilidade de gobernar, que o alcalde,
manteña unha xuntanza con quen ten a responsabilidade de dirixir o Celta que é o máximo accionista e ademais é o presidente. Pois, polo tanto, a nos chegaría con que se dera esa reunión e que desa reunión se nos dera traslado no pleno, danos igual que Mourinho, o alcalde ou voceiro do Partido Socialista, eso nos daría exactamente igual, pero polo menos que se dé esa reunión de traballo e que se cheguen unhas conclusións de como vamos a solventar iso. Estamos en riguroso directo, sé que soy pesado, pero quiero agradecer a Rubén que ha salido en la reunión y hemos emitido esto hoy en riguroso directo porque creo que es bastante importante. Vigo se juega a 35 millones de euros, pero esto también se juega una cosa, muchos sentimientos de muchos vigueses aficionados que aman al Celta, que aman a Vigo y que a día de hoy pues están como están, sin saber realmente lo que va a pasar. Desde aquí esperamos novedades y otra vez gracias Rubén. Gracias a vosotros. Les dejamos con el informativo.